Ademais do seu gran valor artístico, a maqueta do Cartagena, que vende recibir a confraría da Guiño da man do seu autor, Luís Crujeiras, pretende contribuir á recuperación da memoria histórica da parroquia a partir dun dos seus episodios máis negros. Crujeiras pois honrou-nos traendo un barquiño de naquela época, que é do ano 1945, o famoso Cartagena entre nós, que foi un pouquiño unha historia tabú dunha tragedia que houve, como digo, no ano 45. Foi un afundimento deste barco, un barco cerqueiro, e levouse a 23 mariñeiros. Era prácticamente toda a tripulación era daqui de Carreira da Guiña, entonces claro, foi algo moi tráxico, mantúvose en silencio moitos anos, tanto eu como a Luís creemos que este é o sitio perfecto. Ademais deso, pois creemos que a memoria histórica, aunque sea unha memoria tráxica, pois que vale para saber o duro que é o mar ás veces, o que temos que pagar ás veces por o mar, lamentablemente. Nada, nós orgullosos e contentísimos de que ele contara con nós e que podamos disfrutalo, claro. Esta fermosa peza súmase á ampla colección de maquetas navais con que xa conta a confraría. A intención do pósito é remodelar a zona da exposición para habilitar un pequeno museo no que os visitantes poidan realizar un percorrido no tempo e na historia. Estamos pendientes aí dunha subvención para poder darlle un pouquiño un lavado de cara ao que é a sala daqui onde estamos na cofradía, onde se ven a cofradía, para poñer unha mini exposición ou un mini museo, como se lle queira chamar, para o ano, con exposición de fotos antigas daqui da nosa zona, algunha arte de pesca podendo ser, e como non estes barcos darlle o mérito que teñen, ou intentar darlle o mérito que teñen, e expoñelos tamén para que a xente pois pode vir a velos. Agora mesmo tamén os pode vir a ver, pero de outra maneira máis acorde de como ten que ser. Dende a entidade agardan poder facer realidade este proxecto a través dunha subvención dos GALP, coa intención de poder estrear museo de cara ao próximo ano, coincidindo co centenario da confraría.